situación é absolutamente a mesma que cando debatimos o pasado ano. E explícome, teñen reclamado durante bastantes anos as condicións nas que están a traballar o persoal de benestar, que tamén xa ten sido obxeto desta comisión, xa temos denunciado esas sentenzas en contra por parte da Consellería de Benestar no Tribunal Superior de Justicia de Galicia referido á ordenación das quendas de traballo. Temos denunciado tamén o que supón a amortización de prazas nestes centros en relación ao aumento da carga de traballo para os profesionais. Temos comentado tamén a non cobertura de baixas e vacacións, sobre todo pues, vimos dun pasado ano no que nos meses de verán só se cubrían dúas de cada tres vacacións, e todo eso xa temos comentado que o que incide é no incremento pues, desa carga de traballo e digamos, nas baixas, na problemática que ten para a saúde dos traballadores e traballadoras e que teñen denunciado as centrais sindicais. De feito, teñen feito referencia pois a problemas musculoesqueléticos, a problemas de estrés, a problemas derivados pois desa alta carga de traballo e tamén pois desa do que ímos falar agora, desa ausencia de materiais adecuados. Temos denunciado tamén a supresión de condicións adecuadas para o descanso por esa eliminación dos dereitos contidos no 5º convenio colectivo, e ademais a maiores se lle sumaba unha ausencia de materiais adecuados para o traballo, fundamentalmente guindastres, pero tamén camas articuladas e outros materiais necesarios cando estamos falando de atención a persoas dependentes ou con alto grado de dependencia, como poden ser os das residencias pois, de maiores do noso país. Bueno, neste punto, despois de todas as reclamacións de tanto tempo de protestas, a señora Beatriz Mato, daquela consellera da Consellería de Benestar, acordou ou prometeulles, comprometeuse precisamente co representantes das traballadoras e dos traballadores que antes de verán de 2015 estarían axudicadas pois eses guindastres que se necesitaban para sustituir aos vellos e que non funcionan, que non son operativos, das residencias de maiores e de persoas dependentes da Consellería de Benestar daquela, e algúns que habería que poñer e que a día de hoxe non existían. Anunciou pois 700.000 euros para tal fin, pero a día de hoxe seguimos absolutamente igual. Que aconteceu? Primeiro hubo un primeiro concurso que quedou deserto, e a posteriori houve outro concurso pois que tivo unha adxudicación, neste caso al Corte Inglés. Bueno, finalmente non estiveron eses guindastres, non estiveron eses materiais comprometidos en verán. Voltamos trasladalo a esta comisión, pedimos que se depurasen responsabilidades, se nos dixo que non era responsabilidade da Consellería de Benestar, que se iba a sacar un novo concurso, e o resultado, para resumir, é que precisamente eses materiais que se adxudicaron pois resulta que non son adecuados e non cumplen cos pliegos de condicións e non cumplen coas prescripcións técnicas que veñen neses pliegos. Polo tanto, eses materiais, hai que lembrar que foron entregados no mes de decembro de 2015, que algunhas direccións das residencias de maiores xa manifestaron a propia agora Consellería de Políticas Sociais que non sirven, que non cumplen. Non se, nalgúnas nin siquera se están en funcionamento, noutras se trasladaron pero non se usan polos traballadores e traballadoras porque non son útiles, porque teñen problemas nesa utilidade, sobre todo no referente aos guindastres. Teño por aquí as fotografías dos mesmos. E a día de hoxe non podemos entender, e por eso traemos esta proposición non de lei, como tres meses despois da entrega do que son os materiais, que foi no mes de decembro, non se tomou pois ningún tipo de medida neste sentido, porque estamos xa a finais de marzo, e resulta que a realidade é que despois dun ano prácticamente desa promesa de que xa iban a estar os materiais en verán de 2015, nos atopamos con que estamos na mesma situación. É dicir, o presuízo é para eses traballadores e traballadoras que xa sufren a presión por parte da Consellería de Benestar en canto a súas condicións de traballo, a cobertura de baixas, etc., todo o que acabo de escribir, e por outra banda para os usuarios e usuarias dos centros de benestar.
Polo tanto, temos unha situación totalmente incomprensible na que a día de hoxe aínda non foron devoltos eses materiais que non se asustaban a estas prescricións técnicas e, polo tanto, hoxe pois nos vemos obligados a voltar a traer este tema a esta comisión para solicitar, por unha banda, que se cumpran cos obrigas da administración e se devolten eses guindastres que non sirven, por outra banda, que se depuren as responsabilidades que haxa lugar, os motivos polos que se adquiriron materiais defectuosos ou, bueno, defectuosos, non adecuados para o traballo, e, por outra banda, obviamente, que se retiren tamén eses guindastres obsoletos, ese material que xa fai moito tempo que non se pode empregar porque xa non é viable, e, por último lugar, lóxicamente, que dunha vez por todas se faga efectiva, coa maior urxencia posible, ese compromiso de dotar dese material adecuado, nese caso os guindastres, para que o persoal poida efectuar en condicións de seguridade laboral e de seguridade e de sanidade do traballo o seu desemprego habitual. Xa o dixemos no ano pasado, cando debatimos, acabo de comentalo e o volto a lembrar, que eles e elas denuncian pois os accidentes laborais, as lesións e as baixas que se dan nos centros da Consellería de Benestar e que teñen sido recoñecidos en algunha ocasión por alguna comparecencia da Xunta de Galicia por mor pois desas condicións de traballo, desa enorme carga de traballo que obviamente se ve multiplicada cando hai dificultades para a movilización de pacientes dependentes e hai que facelo sin contar cos materiais. Bueno, nos parece increíble que estas alturas da película, entre comiñas, sigamos na mesma situación e non se estén a tomar as medidas adecuadas. Considero que o que se está solicitando é de mínimos, é normal, é de xustiza que se retire o que non é adecuado, que se tomen as medidas e que se dote, por fin, dunha vez por todas, xa do material necesario. Máis nada por agora. Moitas grazas, señora Solla, polo bloque natural.